dos días. Que facemos esta reivindicación para reclamar que a autopista dende aquí, dende Padín ata Vigo, sea urbana, no, e que as saídas e entradas se fagan dende aquí. Como vedes, é totalmente doado, a salida prácticamente está feita aí. Para sair vindo dende o sur, se pode facer unha salida aquí sin facer prácticamente nada de obra. Non entendemos esta situación. Tamén reivindicamos desde fai moitísimos anos a gratuidade da peaxe en Rande, porque levamos reclamando, presentamos 9.000 firmas a Fomento e non se nos fixo nin puñetero caso. Seguimos reclamando, agora que parece, polo menos de palabra, que os políticos asumen as nosas reivindicacións, queremos que se asuma isto. Ademais, tamén queremos reclamar que levamos desde o mes de febreiro sin que se convoque a comisión de seguimento de obras da autopista. Están todos os servizos que se prometeron sin facer. Se evita ter cualquier tipo de comisión de seguimento. A autopista prácticamente está rematada e non se fixo nada. Nin os servizos en Chapela, ningún, o colexio aínda non comenzou, non se meteu o asfalto que prometeron, non se meteron as proteccións sonoras nun tramo que dos máis ou máis de máis ruidos de toda España, e seguimos así. Queremos reivindicar, por iso facemos isto como unha primeira reivindicación, e seguiremos facendo máis cousas se non se nos fai caso. Fala aquí. Muy bien. No, vamos a ver, este acto simbólico en el que participamos las asociaciones de vecinos de Teis de Chapela precisamente quiere incidir en una reivindicación histórica, que se convierta o acceso a Ciudad de Vigo da P9 en tramo urbano. Pero no, lo que queremos es que ese tramo urbano tenga accesos, varios accesos, no que se limite a un único acceso, porque en los últimos meses hemos vivido opiniones en las que se centra únicamente en Buenos Aires. Y nos entendemos que a actuación só centrada en Buenos Aires sería unha actuación limitada e insuficiente. Nos o que pedimos é, por tanto, o Ministerio de Fomento é que se fagan estudos sobre que accesos se teñen que construir, que non se pode limitar só a Buenos Aires, por iso nos reivindicamos desde as Torres de Padín, porque entendemos que, ademais, sería unha solución, ou sería insuficiente limitarse só a Buenos Aires, e coas Torres de Padín, como apuntaba o compañero da Asociación de Veciños de Chapela, temos un acceso moi viable, que con unha obra moi pequena se podría realizar. Nós non somos técnicos e, polo tanto, que lle pedimos ao Ministerio de Fomento é que realice estudos de tráfico e de accesos, e que non se limite a actuación a Buenos Aires, porque entendemos que sería unha actuación insuficiente. Por qué? Porque Buenos Aires xa soporta un nivel de tráfico elevado, e se facemos máis accesos limitados só ali, sería, reitero, unha solución totalmente insuficiente. Nos con esta acción tamén o que queremos é que Fomento dunha vez faga algo realmente sobre a conversión do tramo urbano da P9, porque hai moita declaración de intención, moita xuntanza, moita comisión de seguimento, ou comisión de seguimento entre a Xunta, neste caso, Ministerio de Fomento, pero realmente feitos non hai nada. Entón, a realidad, estamos cansos de anuncios. Nos, de feito, xa nos temos dirixido reiteradamente ao Ministerio de Fomento con esta reivindicación, pero a verdade, o únicamente que hai declaracións de intención, non hai nada concreto. E tamén temos dirixido a Conselleira de Infraestructuras, porque entendemos que aquí a Xunta tamén ten un papel importante, porque a AP9 é unha vía fundamental para o país que debía estar xa transferida á Xunta, e entendemos que a Consellería e o Goberno galego ten un papel importante que xogar nesta reivindicación, e non o que queremos é realmente solución xa. Por qué? Porque permitiría a conversión desta vía en tramo urbano con accesos, sería unha solución para os problemas de tráfico que padece Teis, Sanjurjo, Badía, Travesía de Vigo, xa teñen un tráfico elevado. Reitero, sería unha solución parcial, porque nos entendemos que habría que acometer outras actuacións no futuro para solucionar o problema do tráfico en Teis, pero entendemos que unha delas en breve prazo podría ser esta. Co alcalde faláchedes? Ao menos o alcalde xa nos temos dirixido por escrito, realmente posibilidade de manter unha xuntanza con el ata do agora non foi posible. Nos, como sempre, estamos dispostos a reunirnos con calquera administración que este dispostos a escoitarnos. En todo caso, si xa houve unha xuntanza hai meses atrás coa Conselleira de Urbanismo, na que lle trasladamos esta reivindicación. Eles quedaron de estudalo, nos seguimos insistindo que, reitero, non chega só con Buenos Aires, e aquí a Padín sería unha
un acceso necesario para intentar realmente solucionar parte del problema del tráfico que padece Teis, ¿no? Teis y Chapela. Muy bien. Pues nada. También queremos reivindicar que se elimine el tráfico pesado de las zonas urbanas y a solución de la gratuidad de autoestrada e as saídas e entradas aquí sería unha solución importantísima. Ademais, temos o apoio das empresas de Chapela, tanto Friolla como Aucosa como Pescanova, están dispostos a facer unha saída por Aucosa directamente a entrada da autopista Herrada. E queremos que as administracións tomen isto en serio e eliminen o tráfico de tanto das zonas urbanas de Teix como de Chapela.